Ola, son Antía Vidal, este é un novo vídeo de actividade física. Como vades, que tal todo? Hoxe imos traballar sen material e o que imos facer vai ser comezar no chan, vale? Hoxe empezamos diferente, recorda que sempre que traballemos no chan, ademais de poder estar na estería, podedes estar apoiados nunha parede por se nesta posición de sentados non estades moi cómodas, vale? Ou incluso se o chan é moi baixo e tedes dificultades para levantaros ou baixaros, podedelo facer na cama, vale? Mellor se unha cama un poquinho dura, bueno, podedes ter todas as comodidades que precisedes. De feito, é importante que para esta sesión tamén teñades cerca un cojín por se facemos posturas en cuadrupedia non marcarvos nos xeonllos, vale? Dito isto, imos comezar. Recorda que a calquera signo de dor ou de alarma para o exercicio, para de facelo, vale? Pero que se é un signo de simplemente cansancio ou un pouquiño vaguiño que estou, pois, porfa, pídoche que continúes, inda que fagas menos repeticións, inda que non fagas todas as secuencias completas. Sabedes que eu son flexible nese sentido e que vos debedes ser flexibles tamén, pero diferenciando de cando é unha cousa de ai, estou moi vaguiña, ou de cando é pois un cansancio porque non se pode soster, porque estou maliño do corpo, que sexa, coidándonos sempre moito, pero sí que é importante pois ser flexibles porque non sempre nos apetece facer exercicio físico e ás veces costanos máis ou costanos menos, pero o que é importante é sempre facelo e que sexa un pouquinho. Se son capaz de facer toda a sesión, fagoa, se son capaz de facer media sesión, fago media sesión, como xa quero dividir en 3 días, vale? Como sempre vos digo, elixido o movimento. Dito desto, imos empezar eso tranquilamente no chan. Se non son capaz de estar sentado en loto, pode estar sentada apoiada na parede cas pernas estiradas, ou así, estirada sen ningún apoio atrás, ou cas pernas en triángulo, vale? Eu vou me colocar en loto porque como estou máis cómoda. Vale, de aí simplemente collo aire, aproveito para abrir aí a boca, botar o aire forte, vou ter a sensación de que me tiran aí da coronilla hacia arriba, os ombros dan unha voltiña para estirarse e de aí simplemente vou respirar cas mans nas costillas hacia os laterales e hacia dentro. O importante cando expulso o aire xuntar o meu centro, as costilliñas, empurralas hacia fora e empurralas hacia dentro, continuo ainda que eu este falando e que o embigo vaya hacia atrás e hacia arriba, vale? Eso, sigo aí. Moi ben, e de aí vou levar a cabeza a un lado e a outro, a un lado e a outro. Hacia arriba e hacia abaixo, hacia arriba e hacia abaixo, hacia arriba e hacia abaixo, hacia arriba e hacia abaixo. Moi ben, de aí vou facer círculos atrás, eso é, cos ombros, eso es, hacia adiante, moi ben, e de aí vou ir cos brazos arriba a facer cactus, estiro, vale? Recordade que non é lateral, simplemente levar o brazo arriba, e abaixo, outro mantémolo aí en 90 grados, abaixo, arriba, abaixo, como se me tiraran da muñeca hacia arriba, eso é, abaixo, arriba, abaixo, arriba, abaixo, arriba, abaixo, unha vez máis, arriba, abaixo e última, arriba e abaixo, vale, baixo, brazos, de aí poño os laterais e vou ir a un lado e o outro,
a un lado e outro, a un lado, a outro, unha vez máis, a un lado e outro, vale, de aí vou por no lateral para que me fixedes e vos tamén para estar ao longo desta esterilla. Vou apoiar as pernas e de aí, agarrándome as pernas por detrás, aquí, nos musliños vou baixar e volvo subir, axúdome das mans. Se podo facelos en mans guai, pero axúdome cas mans que estamos comezando a sesión. Eso é para atrás, empezamos a tirar do abdome, xa fago un poquinho de esforzo. Se me van as pernas, porque non as dou mantido aquí quietas, podo enganchalas nunha silla ou apoialas na parede, vale? Para que non faga isto e me vaya para atrás, vale? Eso, moi ben, un poquinho máis. Mirada aí ao horizonte, un poquinho máis, eso é, e baixo despaciño levando as rodillas ao meu peito para buscar unha masaxiña lumbar. Moi ben, eso é. De aí, vou colocar as pernas apoiadas en triángulo, os brazos arriba e vou ir hacia arriba, vedes que levanto o hombro do chan e hacia baixo, o volvo a colocar, volvo outra vez hacia arriba e hacia baixo, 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 un pouco máis, abaixo, arriba, abaixo, arriba e abaixo. E dai vou atrás, e volvo, cos dediños aí en ok, atrás, o que poida, igual non podo ir atrás de todo, non pasa nada, se me teño que quedar máis arriba, quedome máis arriba, vale? Aí está ben. Atrás, e volvo, atrás, os ombros están lonxe das orellas, vale, non deixo os ombros aquí, están ben apoiada a espalda, na espaldiña non cabe ningún folio, eso é, volvo, atrás, e volvo, atrás, e volvo, unha vez máis, atrás, e volvo. De aí, vou coller as perniñas, vou nas colocar en esta posición, rodilla na línea da cadeira, rodilla na línea dos tobillos, e dai vou volver a repetir o dos brazos, arriba e baixo. E xa está todo isto sosténdose, vale? E activada a barriguinha, activada as pernas. Arriba e abaixo, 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 arriba e abaixo. E dai imos atrás, unha e volvo, unha e volvo, dous, atrás, 3, atrás, 4, atrás, 5, atrás, 6, atrás, 7, atrás, 8, atrás, 9, atrás, 10. Vale, descanso cas rodillas no meu peito. Isto é un poquinho intenso, pero xa veredes como pronto pasa. Eso é. Vale, dai, volvo a colocar as pernas onde están, sei que non podo pôr os brazos aquí, ou axudarme un poquinho cas pernas e vou ir unha perna abaixo e recupero, a outra e recupero, a outra e recupero, a outra e recupero, a outra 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 recupero, e unha vez máis recupero e volvo a relaxar. Moi ben. Vale, de aí apoio as pernas e vou levar as manciñas aquí apoiadas nas pernas e vou intentar chegar ás rodillas, pero antes de facer unha cousa así moi brusca, simplemente vou elevar a dorsal para mirarme esta zona do meu corpo e vou un poquinho arriba e baixo, arriba e baixo, arriba e baixo, arriba e baixo, arriba e baixo,
arriba e baixo, e arriba e descanso. Moi ben. Moi ben. Eso é. Volvo outra vez. Esta vez vou coller as mans, vou a agarrarme aquí detrás dos pescozo cas mans entrelazadas, agarrándome o pescozo e aí volvo aí, arriba e baixo despacio, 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 vale. Moi ben, volvo a colocar as pernas nesta posición e os brazos aquí, vale? De aí vou ir ca perna contraria e a man contraria, atrás unha tesoira e volvo, atrás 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 e volvo, e recollo perniñas. Moi ben. Vale. Veña, repetimos unha vez máis. Aí vamos. Atrás, recollo, atrás, recollo, atrás, recollo, atrás, recollo. Podelo facer máis lento, vale? Recordade que podes parar o vídeo e facelo máis lento ou ir un poquinho máis lento ca mí, vale? Atrás, e unha vez máis, recollo. Iso é, moi ben, de aquí. Estírome e vou recoller unha das pernas e levala ao meu peito. Estiro aí, onde poda. E daí vou levar a rodilla ao lado contrario e vou estirar aí o corpiño como se fora unha espiral, vale? Despaciño. Recollo a perna e cambio. Levo a perna ao lado contrario e estiro. Vale, recollo o corpo. E de aquí, polo lateral, voume incorporar e colocarme en 4 apoios, vale? Para facer un poquinho de movilización de espalda. Eso, gato vaca. Eso é. Moi ben, e daqui vou facer unhas pequenas flexións, unhas series, baixando os cóbados seguidos, os axuntiños, en liña cadeira con rodilla, e subo, e 2, e mover o cu, vale, non pode ir para atrás, e 3, e 4, e 5, e 6, e 7, e 8, e 9, e 10, vale, estiro. Unha volta máis, e 1, e 2,
E3, E4, E5, E6, E7, E8, E9, E10. Vale, de aí séntome e vou estirar aquí os braciños. Outro lado. Arriba e atrás os tríceps. Outro lado. Solto brazos, vou cara adiante un poquinho. Recompóñome e, como sempre, a miña canción favorita, podo quedarme sentada, podo tumbarme no chan, podo tumbarme noutro lugar que estea cómoda. Para o vídeo poño a música, concentrome no meu corpo, como está despois desta práctica, que foi así un poquinho intensa a nivel de abdomen, e vémonos no próximo vídeo. E acordadevos sempre, elixides o movimento, porque que move as pernas move o corazón, así que nada, vémonos.